Se durmo, son un meniño, arrólame o latexo deses anos, e volven a min os reinos esquecidos, as festas en palacios de humildade, e os meus primos e irmás, esa estirpe inquebrantable de camaradería, batallando nos xardíns reais coas catapultas cargadas de mazás, o paintball dos 80, o sangue sabía a zume, forzaba a tregua, as feridas suturábanse con cuspe e terra, e a UCI eran as nais. Os sibaritas comíamos amoras en pratos de pedra improvisados, non sabíamos da asepsia. As distancias medíanse en anos luz, e había outros mundos ao pasar a curva. Conversábamos ata caer rendidos baixo a lúa tutelar do verán. E agora, se esperto estás comigo, a fala do teu alentar lévame de volta á orixe das palabras que curan.